David. ¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Tensión, mucha tensión, un Feijóo serio y contrariado, la oposición con las armas en alto. Así transcurrió la sesión de control en la que hoy el Parlamento abordó el asunto de la hepatitis C. El Partido Popular le aseguró a Jorquera que se sentía decepcionado, lo vamos a ver. David, Jesús, Félix, Isolina, María José, José Emilio, porque eran persoas, tiñan nomes, non son números, señor presidente. Señor Méndez Romeu, non esperaba de vostede isto. E tampouco esperaba, señor Jorquera, de vostede este plantexamento. Señoría, é indigno que empecen a campaña electoral. É indigno que empecen a campaña electoral utilizando a sanidade unha vez máis. Enseguida, en esta mesa, vamos a escuchar todas las versiones. Comparecerán aquí en un cara a cara el portavoz de los afectados y el portavoz de Sanidad del Partido Popular, así que no se pierdan lo que va a pasar en unos minutos aquí en el plato de Vía V, todo en un día en el que Pedro Sánchez se ha disculpado. El gobierno, señor Rajoy, tiene que ser una persona decente, y usted no lo es. Hasta ahí hemos llegado. Admitiendo todas las discrepancias ideológicas, todas las diferencias políticas que yo pueda tener con el señor Rajoy, yo creo que ese día me equivoqué. Bueno, Sánchez parece que se ha arrepentido. Enseguida vamos a ver si es en profundidad o es con la boca pequeña. La clase política analiza por qué tendremos que volver a votar el próximo 26 de junio. Pero en este momento del Vía V queremos entrar en profundidad en uno de los asuntos más serios que han tenido lugar en Galicia en los últimos tiempos. Como saben, dos altos cargos de la Consellería de Sanidad declararán mañana ante el juez. Se les atribuye un presunto delito de prevaricación por haber retrasado supuestamente el tratamiento que curaba a los enfermos de hepatitis C. Un tratamiento que significó que estableció la diferencia entre morir y vivir. Esta noche pretendemos poner encima todos los datos para que todos y cada uno de ustedes puedan extraer sus propias conclusiones, saber lo que pudo pasar y saber qué papel pudo jugar cada una de las partes implicadas. Así que quiero agradecer especialmente esta noche a las dos personas que nos acompañan, que hayan querido acompañarnos, insisto, para que todos y cada uno de ustedes puedan llegar a una conclusión lo más cierta posible de lo que pudo suceder. Quique Costas, moi boa noite. Un placer terte aquí de novo. Noraboa por ese aspecto que luce desde que recibiches ese tratamento. Portavoz da plataforma de afectados por hepatitis C, gracias por estar con nos, como decía, e está tamén Aurelio Núñez Centeno. Moi boa noite. Boa noite. Portavoz de Sanidade do Grupo Parlamentario Popular, e agradecemos tamén moitísimo que este esta noite aquí para chegar a unha conclusión, como decía, o máis aproximada á realidade posible. Imos a empezar polo que hoxe acontecía, porque onte e hoxe este asunto chegaba ao Parlamento de Galicia, onte daba explicacións o Conselleiro de Sanidade, hoxe había sesión de control o presidente da Xunta e, por suposto, este foi o asunto estrela. Seguindo esa sesión estivo a nosa compañera Viviana Villaverde. Entre el público, miembros de la plataforma y en el hemiciclo, los historiales de las víctimas que estudia la justicia. O sufrimento de María, que agardou 7 meses, ou de Isolina, de Félix, de José Ramón, de José Emilio. David, Jesús, Félix. Sobre imputar a políticos ou a médicos ou a responsables sanitarios de mortes de persoas, me parece unha trampa moral inadmisible. Hasta 3 veces usó el presidente este calificativo. ¿Vostedes creen en algún instante que algún membro do goberno, algún médico en Galicia negou un tratamento por un tema económico? Señorías, creo que isto non é admisible e eu, dende logo, non yo admito. Según las cifras de Feijóo, se destinaron 130 millones al tratamiento de pacientes con hepatitis C. O Servicio Galego de Saúde, Galicia, os médicos de Galicia, os hepatólogos de Galicia, os farmacólogos de Galicia non merecen este xuízo sumarísimo. Non vimos aquí a facer un xuízo moral. Vimos aquí a pedir explicacións polo que aparece nos autos judiciais. Pida disculpa polo desprecio que tuvo
e polos ouvidos sordos que lle fixeron os profesionais da sanidade e os enfermos. Depure as responsabilidades, ou a responsabilidade, señor Feijóo, acabará recaendo única e exclusivamente sobre vostede. Y si arrancó el debate calificando como inadmisibles estas acusaciones, Feijóo lo cerró considerándolas indignas. É indigno que empecen a campaña electoral utilizando a sanidade unha vez máis para facer unha campaña electoral. Las palabras de Feijóo no fueron suficientes para la plataforma de afectados, que exige disculpas públicas. Que as súas palabras en Madrid foron propias de un canalla político. La plataforma lamenta que el Sergas asuma la defensa jurídica de los dos cargos investigados, que están citados mañana jueves ante el juez. Bueno, moitísimas cousas que comentar, pero vou empezar pola primeira pregunta, a gordiana, a esencial, que ten que ver con este proceso judicial. Aurelio Núñez, retrasou a Administración galega a administración de fármacos contra a hepatite C por razóns presupostarias? En ningún caso. Afirmou no conselleiro, afirmou no o presidente, en ningún caso ningún membro da Administración Sanitaria de Galicia atrasou ningún tratamento por motivos económicos. Entón, por que hai tantos médicos que aseguran que sí? Ben, eu creo que non hai tantos médicos. Creo que non hai tantos médicos. Creo que hai... Bueno, o Colexio de Médicos de Pontevedra, por exemplo... O Colexio de Médicos de Pontevedra enviou unha carta, e gustaríame explicalo, falando da posibilidade de tratar F3 ou non tratar F3, cando o Ministerio falaba F4, é dicir, eso foi o que dixo o Colexio de Pontevedra. Falaremos enseguida das fases, pero... Non, pero o Colexio de Pontevedra mandou unha carta nese senso, no senso de falar de que tipo de indicación, de feito nesa carta falaba que había que ampliar as indicacións do Ministerio, que era nese momento que tiña as competencias e o que estaba regulando como se iban a dar eses medicamentos. Entón, eu teño que decir que eso non ten nada que ver co que se está a falar aquí o tema do Colexio de Pontevedra. O sea, que di vostede que hai poucos médicos que aseguren que... Eu non sei os que hai, eu o que sei é que hai un médico que está aparecendo nos medios de comunicación, hoxe apareceu outro na edición da Voz de Galicia, eu creo que había que palpar a opinión de máis profesionais. Bueno, pois traslado a mesma pregunta. Quique, retrasouse por razóns presupostarias económicas o tratamento con Sovaldi para enfermos de hepatite C? Bueno, completo a pregunta no mesmo xeito. Hai moitos médicos que avalan a vosa teoría? A ver, respondendo ao primeiro, teño que decir rotundamente que sí, porque a única alternativa sería que se retrasaban para facernos sufrir. Como eu non lle presupoño semellante saña a ninguén, quero supoñer que as restriccións e as demoras nos tempos de tramitación terían unha base ou terían unha intención, digamos, económica. Nin se me ocurre pensar que esa outra motivación, evidentemente. Porque, ao contrario, insisto, sería saña e entraría dentro da categoría das condutas patolóxicas. Hai moitos médicos que tal? Bueno, pois, os médicos que se queixan son aqueles que tiñan tratamentos solicitados e que pasaban meses e os seus pacientes non eran tratados. Eses son os que se queixan. Claro, di o señor Núñez Centeno, hoxe salió un médico na Voz de Galicia e xa houve un médico, é o mesmo médico, é o doutor Delgado as 2 veces. Dicir, vostedes onte utilizaron no Parlamento unhas declaracións do doutor Delgado hai un ano nun medio de comunicación da Coruña e hoxe volve a citar as declaracións do doutor Delgado na Voz de Galicia, que logo podemos entrar nela se quere. El di, eu levo dados 200 tratamentos. Vale, moi ben, claro que sí, e moitos médicos levan dados en este momento máis de 100 tratamentos. Por qué? Porque desde a entrada en vigor Sí, creo que hai moitas, claro, hai moitas cousas que explicar. Claro, hasta hoxe se deron moitos tratamentos. Hai moitas cousas que explicar, falaba de F4, F3, creo que é o momento que expliquemos de que isto das fases, pero unha cuestión que antes de que Uxía empece, bueno, pois a debullar todo este argumento, un argumento que quería compartir cos dous, ese argumento que se ten utilizado por parte do Goberno da Xunta e por parte do Partido Popular dende o principio. Se estiveran aplicando criterios economicistas, non se tería aplicado, concedido ese tratamento a máis do 90% dos pacientes que o solicitaron. É así? Non, a ver, deuse a máis do 90% dos pacientes para os que os seus médicos podían solicitar o tratamento. Que non eran todos os enfermos. Non é que non fosen todos os enfermos, é que eran menos do 5% xa non do total de enfermos de hepatite, dos enfermos aos que hoxe se considera prioritario dar de acordo cos criterios
do Plan Estratégico Nacional que entrou en vigor o 1 de abril. Eran menos do 5% deses. Como dato, en todo o ano 2014, o abeiro deses criterios e desa forma de administrar o que tiña os Sergas, se concederon menos da quinta parte, se trataron menos da quinta parte dos pacientes que se trataron nos 7 primeiros meses de entrada en vigor do plan. Se fose certo que trataban o 99%, o plan non sería necesario. Claro, pois quería contrastar este dato con Aurelio Núñez. Cando falan de que foron atendidos o 99% dos pacientes, de que 99% falan? Falamos do 99% das solicitudes dos médicos á subcomisión. Foron autorizados de 1.350 tratamentos, 1.337. Houbo 13 tratamentos non autorizados, en ningún caso por motivos económicos, sino por motivos clínicos ou de problemas de incompatibilidades. 10 deses rexeitados eran tratamentos aínda con interferón. Non? Claro, aquí habría que explicar moitas cousas. Na época da subcomisión apareceron moitos medicamentos novos, as autorizacións foron distintas. Apareceu incluso unha alerta sanitaria sobre a utilización de Simeprevir, que se estaba utilizando, e apareceu unha alerta da FDA, da Axencia Europea do Medicamento, que recomendaba non utilizar ese medicamento, exactamente Simeprevir, os inhibidores da proteasa, non? En enfermos con unha cirrose avanzada, porque podería producir danos maiores que o beneficio do propio medicamento, non? Eu creo que falar de criterios economicistas con esas cifras, falar de criterios economicistas con 77 millóns de euros no ano 15, falar de criterios economicistas cando Galicia é a cuarta comunidade autónoma do Estado en investimento en número de envases por 10.000 habitantes, detrás de Valencia, perdón, a quinta, e 3 comunidades uniprovinciais como son Cantabria, La Rioja e Madrid. Creo que é difícil xustificar que haxe criterios economicistas que as cifras que manexa a Consellería. Algo que decir, Quique? Sí, a ver, vou ter que recordar unha frase do líder do partido do señor Centeno, que di un vaso é un vaso e un plato é un plato. Si sumas platos e vasos, non obtes o número de soperos. O que se está facendo é manexar unhas cifras que son cifras que non teñen un corte temporal determinado. Cando se emites 1.150 casos tratados na subcomisión, desde xullo de 2012 que exista a subcomisión, desde xullo de 2012, digo todo, desde xullo de 2012 ata 1 de abril de 2015 en que desaparece. Ben, pero nós nunca nos mobilizamos, nin foi necesario, para ter acceso aos inhibidores da proteasa, o Simeprevir, o Voceprevir. Nunca nos mobilizamos por iso. Por dúas razóns. Primeira, porque o Voceprevir e o Simeprevir eran tratamentos que tiveron unha eficacia moito menor da esperada, por unha parte, e por outra parte, que provocaban graves complicacións en moitos pacientes. E, efectivamente, hubo unha alerta sanitaria sobre efectos do Simeprevir. Tan graves que moitos pacientes acabaron ingresados por culpa dese tratamento. E nós non nos movimos por eso, señor Núñez Centeno. Nos empezamos a movernos a raíz de que no mes de xaneiro de 2014 a Axencia Europea do Medicamento e previamente no mes de decembro de 2013 a FDA norteamericana aproban para uso humano o primeiro antiviral de acción directa para hepatite C, que foi o Sofosbuvir, que se comercializou como Sovaldi. Aí foi onde empezou todo este asunto. Polo que vostedes están, en este momento, tendo que render contas, ou os altos cargos do SEGA están tendo que render contas nun xulgado, non é polo que fixo a subcomisión desde o ano 2012 ata o ano 2014, nin é polo que vostedes fixeron desde que entrou en vigor o plan estratégico. Do que estamos a discutir, do que estamos a falar, polo que nos mobilizamos os enfermos, foi por como se xestionou o acceso aos fármacos antivirais de acción directa entre xaneiro de 2014 e abril de 2015. Deso estamos a falar. E as cifras que vostede di, as matizou esta mañán o presidente do seu goberno, o presidente da Xunta. O presidente da Xunta dixo esta mañán no Parlamento que no ano 2014 se trataron 339 casos, por tanto, son os 339 que poderían ser tratados cos novos fármacos. E máis, deses 339, constame
que hai algún caso moi pouquiños que eran incluso con fármacos que non se correspondían cos fármacos de nova xeración, sino que ainda viñan arrastrados do que se chamaba triterapia, que é esa terapia con inhibidores da que estaba falando o señor Núñez Centeno. Pero fíxese vostede que cousa tan curiosa. Na desesperación de que non chegábamos a ter acceso a eses fármacos, os pacientes en toda España, non só en Galicia, comezamos a mobilizarnos, comezamos a exercer presión social e política. A sociedade foise facendo consciente de cal era o noso problema e iso forzou moitos cambios, efectivamente, na forma de abordar o asunto. Eses cambios son tan patentes que no primeiro trimestre do ano 2015, é dicir, desde que arrecian as nosas mobilizacións ata a entrada en vigor do plan estratégico, se dispensan 374 tratamentos. É dicir, se dispensan máis tratamentos no primeiro trimestre de 2015, despois das nosas mobilizacións, que en todo o ano 2014. E todo o que vai de aí para adiante non mo meta na mesma conta, porque todo o que vai de aí para adiante é o fruto de que entrase en vigor un plan estratégico nacional que en boa medida foi un logro da nosa presión social e política e non unha dádiva de ninguén. Bueno, enseguida, como decía, imos entrar nos detalles de todo este suceso. Uno si quere contestar directamente en este o imos avanzando, porque estes datos van a seguir aparecendo. Imos procurar contar cando se creou a subcomisión, cando desapareceu, etc. Sofosbuvir autorizouse pola Axencia Española do Medicamento e Produtos Sanitarios o 1 de novembro do ano 14. Non é certo. Volve a fallar no dato. É que usted lle dá un argumentario e lle pasan mal os datos en ese argumentario. Non vou explicar. Eu non vou discutir con vostede. Se quere falar vostede, calo eu. Estamos falando de datos. Creo que estaba falando dos datos. Os datos. Se me deixa falar, eu falo. Senón, eu calo. Eu teño unha educación que non me permite falar por riba de vostede. Decía, está erróneo ese dato. Ese dato é errado. Cando se aprobou o Sofosbuvir? O Sofosbuvir ten rexistro da Axencia Española do Medicamento e Produtos Farmacéuticos do mes de abril de 2014. O que ocorre no ano en novembro de 2014 é a incorporación ao catálogo de medicamentos financiados polo Sistema Nacional de Saúde. E entonces está confundindo o dato. Pero que confundir o dato en este caso... Pero se está fora do catálogo, a sanidade pública pode tirar dese medicamento? Todos os que se dan hasta abril, claro que se dan. E como se dan? Como medicamento de uso estranxeiro. Porque se pode dispensar calquera tratamento que teña en España que previamente fora aprobado pola EMA. Pola Axencia Europea. Pola Axencia Europea do Medicamento. Pero a Axencia Europea aprobou en xaneiro. Sí, eso só dixen antes, señor Núñez Centeno. A Axencia Europea aprobou en xaneiro, entón podíase dispensar desde xaneiro. Exactamente. Pero como? Como uso compasivo antes? No, é que hai que explicar as fases distintas da... Bueno, pues entón vamos a ver, vamos a ir facendo... Pero que non pode vostede decir é que a aprobación pola Axencia Española do Medicamento do mes de novembro, porque é do mes de abril. É posible que eu teña malo dato. Bueno, pues imos poñer datos precisamente encima da mesa. Como sempre, imos recurrir a Uxía Rodríguez e o resto do equipo de Vía V para saber, que sucederá mañá e que sucedeu no pasado. Así que, adiante, creo que empezamos precisamente por esa declaración que mañá vai ter lugar no xulgado. Efectivamente, comezamos polo máis inmediato, logo falaremos deses datos precisamente, porque hai que recordar que mañana declararán ante el juez esos dos altos cargos del Sergas. Recordemos, el exdirector general de la Asistencia Sanitaria y ahora gerente del área de Vigo, Félix Rubial, y también la subdirectora general de Farmacia, Carolina González. A ambos, ¿de qué se les acusa? Pues de un presunto delito de prevaricación administrativa por el retraso en la administración de los fármacos a enfermos gallegos de hepatitis C. El juez ha abierto diligencias de momento solo por ese delito, aunque hay que decir también que la Fiscalía presentó una denuncia en la que además acusaba a estos dos responsables de la Consellería de Sanidade de homicidio por imprudencia profesional. Un documento en el que se habla de las consecuencias en el retraso de la aprobación del tratamiento en 8 pacientes, unos retrasos que se achacan a cuestiones presupuestarias. Vamos a escuchar un extracto precisamente de esa denuncia de la Fiscalía. Del examen de las historias clínicas y la documentación remitida se infiere que el director xeral de Asistencia Sanitaria, Félix Rubial, y la subdirectora xeral de Farmacia, Carolina González Criado, tramitaron con retraso injustificado, dilatando
dificultando la toma de decisiones y la puesta en marcha de los mecanismos de contratación y financiación de la compra de dicha medicación, eludiendo dar una respuesta a las peticiones formuladas por los facultativos en relación a pacientes que se encontraban en estado grave y sin otra alternativa terapéutica, hasta el punto de poner en grave riesgo la vida de los pacientes, con resultado de muerte en alguno de los supuestos. Hay que recordar también que esta es la primera causa penal que se abre en España contra una administración pública por retrasos en la prescripción de medicinas a pacientes con esta enfermedad. La denuncia de la Fiscalía bucea en las historias clínicas de 6 enfermos de hepatitis C que murieron en Galicia entre 2014 y 2015. Estos son algunos ejemplos que podemos leer en ese documento de la Fiscalía. David, se solicita el tratamiento en mayo del 2014. El tratamiento se pone a disposición del paciente el 19 de diciembre. Cuando se le iba a suministrar ya se había producido su fallecimiento. Félix. Se formula la solicitud de tratamiento el 23 de abril del 2014. Al paciente no se le suministra el tratamiento hasta el 18 de junio del 2014 y fallece el 25 de septiembre del 2014. José Ramón. Se formula solicitud de tratamiento el 10 de enero del 2014 como paciente trasplantado hepático en el 2004. Se solicitan 12 semanas de sofosbuvir combinado con ribavirina. Recibe dicho tratamiento con sofosbuvir desde el 18 de junio del 2014 hasta el 6 de agosto. El paciente fallece el 6 de agosto del 2014. Algunos ejemplos que podemos leer en ese documento de la Fiscalía, pero lo cierto es que desde que se conoció esa imputación de esos 2 altos cargos, la Xunta los ha defendido. Sanidade asegura que no se buscó el ahorro con la medicación para la hepatitis C. Si hoy escuchábamos a Núñez Feijóo, ayer comparecía el consellero de Sanidade. Hay que decir que no ocupaba el cargo en el momento de las muertes que ahora investiga el juez. Poderán manipular os mortos, pero os datos están aquí. Desde a mala fe non se pode soster de xeito cabal que se pretendía un aforro non autorizando estes fármacos cando o certo é que a inmensa maioría si foron autorizados. Ningún paciente saltouse o protocolo. Non existe falsedade documental. Creemos firmemente que as cousas se fixeron con rigor. O que lamentamos profundamente é que se teña utilizado con fines políticos espurios. Y aquí en Vía V hay que decir que también se defendió uno de los 2 investigados, Félix Rubial. Mañana dará sus argumentos ante el juez. Esto es lo que nos contaba hace una semana. Os criterios que utilizaba a subcomisión, constituída ao efecto de homoxenizar a utilización deste tipo de medicamentos en toda Galicia, utilizou sempre criterios clínicos, criterios médicos. Asistimos a unha discordancia nos datos que dispoñemos nós e que, por suposto, ponemos a disposición do xulgado correspondente, cos que están recollidos na propia denuncia plantexada pola Fiscalía. Bueno, pues esto es lo que nos contaba Félix Rubial, que mañana declarará ante el juez. Bueno, pues esta es la primera parte de esa sucesión de hechos, empezando, como decíamos, por esa declaración ante el juez. Lo decía Uxía, es la primera comunidad en la que se produce, en la que se da apertura a un proceso penal por la muerte de personas que estaban esperando un tratamiento. Y la pregunta que le hago a Aurelio Núñez es precisamente por los retrasos. Ustedes aseguran de que se fiaron siempre de criterios clínicos, pero muchos de estos pacientes fallecieron porque el medicamento llegó tarde. La pregunta concreta es si había un criterio clínico que inicialmente decidió que no eran personas adecuadas para recibir el tratamiento, ¿por qué meses después se le da? Os datos que facilita a Consellería non coinciden para nada cos datos que aparecen na denuncia, para nada. Eu entendo que sea un proceso absolutamente protocolizado e que ten que figurar en todos os sitios en que momento se fixo a petición. Eu entendo que todo isto se vai a aclarar mañán na declaración dos testigos. Ustedes negan a maior, digamos, negan ese relato de feitos. O conselleiro rotundamente onte dixo que as esperas eran, as demoras eran entre 5 e 15 días. Realmente incluso hai 3 casos na denuncia que non alcanzan os 2 meses do protocolo, que eu tampouco entendo como. No auto do fiscal o primeiro que circulou por aí polos medios había 8 casos. No que salió despois en outro medio digital xa había 7, e agora no Parlamento hoxe falábase de 6. Hai 3 casos que as datas, un é exactamente do 13 de decembro que se lle autoriza en xaneiro cas vacacións de Navidade polo medio, e fallecera xa cando se lle quería dar o tratamento. Eu, a verdade é que leín ese auto, eu como profesional vexo un auto absolutamente difícil de entender en moitas cousas, e o único que podo decir é que o que manifesta a Consellería, o que manifesta
o antigo director xeral de Asistencia Sanitaria, que esas datas non son as que aparecen no sumario. Bueno, pues entón estamos chegando un pouco a maior, así que traslado a pregunta. Non coinciden as datas, se di por parte da Administración? Si, eso dio tamén a fiscal, tamén o di a propia fiscal na denuncia, que non coinciden as datas, pero hai desfases de hasta 2 meses e medio entre a data que aporta a Consellería na documentación que lle requiere a fiscal e a data que consta nos historiais clínicos informatizados, por outra parte, dificilmente manipulables. Carai. Sí, carai, eso mesmo pensei eu. Claro, vamos a ver, Claro, porque de que datas, claro, vostede de que datas fala? De que datas está fiando nestes momentos a Xunta? Dos historiais clínicos ou das datas que aporta a Administración? O historial clínico de Sergas, o Llanos, non se pode modificar. Calquera dato que se modifique na historia clínica, calquera dato que se modifique na historia clínica queda registrado como modificación, como variación. Eu levo 30 anos traballando de médico e levo uns os que tengo Llanos. Calquera cousa que se queira modificar dun informe, dunha anotación, hai que versionalo. E aparece como versión 2, versión 3. Calquera cousa que se tivera cambiado nun historial clínico, calquera cousa que se tivera cambiado, quedaría registrada. Eu non podo creer que se vean unhas cifras, perdón, unhas datas, e que se obvia a posibilidade de que estea, a ver, iso ten que ter unha explicación lóxica. Eu o que pretendo é respetar a presunción de inocencia destas dúas persoas e polo menos respetar primeiro a súa declaración. Por que eles non declararon? Aquí declararon? Non sei, eu non teño o sumario, pero teóricamente declarou a parte denunciante, non? Entón eu creo que eso se comprobará e se dará fe na declaración de mañán que eu estou que falamos de teorías sustancialmente distintas, claro, por parte... A ver, a min alegrame que o señor Núñez Centeno efectivamente abonde no argumento que eu acabo de dar, é dicir, en caso de discrepancia, o fiable ou historial clínico. O que non é manipulable é o Llanos, o que non é manipulable é o historial clínico do paciente. O fiable ou historial clínico, nesto coincidimos. O historial clínico non se pode manipular. Bueno, pues claro, estamos de acordo. Entonces, si... La Subdirección General en el registro remitido en su día a petición de la Fiscalía hace constar como fecha de entrada de la petición el 1 de julio, sin mencionar el correo enviado el 28 de abril de 2014 por el propio médico. E incluso que constaba a petición previa no propio historial clínico do paciente. A mí o que me parece dunha trivialización, en fin, non vou calificala, é que se estea a decir que la fiscal alegremente acusa, el juez moi alegremente imputa. Mire, eu, como parte en este proceso, teño acceso, ou tiven acceso a todo actuado. Eu non. No, vostede tamén, vostede tamén, porque o letrado do Sergas, e deso falaremos se quere tamén, o letrado do Sergas está personado na causa. Se non o ten... Eu personalmente non. Pareceme moi ben. O Sergas o ten porque está personado o letrado do Sergas en esta causa. Por certo, está personado para exercer a defensa das dúas persoas investigadas. O que é o mesmo. O Sergas, con fondos públicos e con un funcionario público, vai cubrir a defensa, e se de cargo da defensa, de dúas persoas que, no menor dos casos, están sendo investigadas por un xuiz por cometer un delito de prevaricación administrativa. Sabe o que quer dicir eso? Quer dicir que no exercicio dos seus cargos actuaron en contra dos dereitos dos administrados e dos intereses da administración. Eso que quere dicir? E a propia administración, que debía ser perxudicada, verdad? E debía ser a que garante que os dereitos dos cidadáns, en este caso dos usuarios e pacientes dos Sergas, a que se fai cargo da defensa. Pois mire, voulle dar un dato. A documentación que aporta a Fiscalía como base para chegar ás conclusións que redactan na súa denuncia ocupan case 1.300 folios de probas e documentos. Case 1.300. Non se pode decir que actúa lixeira, nin se pode decir que aquí se actúa por intereses espurios. Quen actúa por intereses espurios? A fiscal? O xuiz? Os enfermos? Quen actúa por intereses espurios? Explíquenos, porque eso dixeron, non? A ver, señor Centeno. Vamos a ver,
hai unha lei aprobada que é a lei da asistencia xurídica. Estas dúas persoas teñen unha imputación por ser cargos públicos do Sergas. E a lei, sí, eso vos digo vostede que non, pero eu digo que sí, vostede di que non, eu digo que sí. Teñen unha imputación por presuntamente cometer actos delictivos no desempeño desa función. Por imputar, queríanos imputar por homicidio, que parece que o xuiz tampouco o admite, para empezar. Eso tampouco é certo. Entón, a mellor tampouco é tan claro como vostede di. Que teñen 4 tomos. Eu non son xurista, nunca vin un sumario desos, eu escoito que teñen 30, 60, 90, 120 tomos, non? Bueno, eso é documentación. Se vostede saca a historia clínica dun enfermo crónico que é hepatite C, calquera enfermo crónico dá centos de páxinas de eso, non? Eu digo que o Janus non se pode manipular, é imposible manipulalo. Non é o mismo escribir na historia que se pediu unha cousa que ter o documento da cousa. Eu non o sei. Eu entendo que cando a Consellería e as dúas persoas afirman o que afirman, teñen moi claro que eses plazos son así. Bueno, deixademe porque quería entrar tamén nunha das partes que son os enfermos, a xente que padeceu esta enfermidade. Eu quero lle facer unha pregunta concreta que ten que ver cunha sensación que pode ter moita xente, os enfermos dende logo, pero a oposición tamén. Faltou sensibilidade no presidente da Xunta especificamente e no Partido Popular en xeral en relación con este asunto? En absoluto. En absoluto. Bueno, pois despois imos seguir falando desto porque hoxe, como decíamos ao principio, este asunto chegou hoxe ao Parlamento e é certo que houbo 2 deputados, o do PSDG, Méndez Romeu, e o do Bloque Nacionalista Galego, Francisco Jorquera, que empezaron a súa comparecencia dicindo uns nomes, imos lembralo. Si coñezo o dramatismo deses casos, podes imaginar o sufrimento de Jesús agardando 5 meses por un tratamento prescrito polos seus médicos. Tratamento que nunca chegou. O sufrimento de María, que agardou 7 meses. Ou de Isolina, de Félix, de José Ramón, de José Emilio. Casos onde os médicos pediron, reiteraron e soportaron día a día a mirada implorante dos seus enfermos. David, Jesús, Félix, Isolina, María José, José Emilio, porque eran persoas, tiñan nomes, non son números, señor presidente. Bueno, estos son os nomes que hoxe dixo a oposición e eu insisto, creo que non falta un pouco de empatía, mesmo hoxe no Parlamento, a hora de mencionar as persoas que están involucradas neste asunto. A min o que personalmente, profesionalmente, como médico, me parece mal é a utilización dos nomes da xente para facer política. E pareceme mal porque eu non podo utilizar unha historia clínica porque é secreta. Hai secreto profesional. Eu non podería, por ética persoal, utilizar nunca, nin penso utilizar nunca unha historia. Eu, na miña primeira intervención no Parlamento, tuvemos un debate porque o Grupo Socialista botaba a culpa a Feijóo e a conselleira en aquel momento unha señora que falecera en urxencias do Hospital de Vigo, non? Eu creo que as cousas son moito máis serias que esas. A hepatite C é unha enfermedade grave, é unha enfermedade que cura a infección co medicamento, que é o que nunca di ninguén. Empezou a salir agora a falarse deso. O que non cura son as complicacións da enfermedade. É un enfermo cunha enfermedade grave, se lle pode dar o medicamento e pode fallecer igual. Eu non podo afirmar se eses enfermos fallecerían igual ou non, porque non teño información clínica. Bueno, efectivamente, isto non o pode, pero supoño que aquí coincidimos todos en que é un medicamento revolucionario que significa un antes e un despois. Isto sí, non? Efectivamente. Claro, é que xente que estaba abocado a unha morte máis ou menos próxima, agora non está. Volvemos a falar, como falábamos antes, da penicilina, volvemos a falar da medicación da tuberculose, houve máis enfermedades que esta. Déxeme, señor Centeno, porque preguntaba pola sensibilidade. Non estaba falando agora do fondo do asunto, sino pola sensibilidade que moitas veces se lle reclama aos políticos a hora de abordar asuntos tan sensibles como este. Teño que poñer esas palabras de Alberto Núñez Feijóo o día precisamente que se soupo que estes 2 altos cargos estaban imputados. Ele estaba en Madrid ese día e fixo este comentario, o presidente da Xunta. Me parece un disparate poder relacionar una cosa con otra. Si le digo que el 99% de los pacientes han sido determinados sí a ese tratamiento y que hemos invertido 75 millones solamente en el año 2015 por esa denuncia que afecta a 2 o 3 pacientes, comprenderá que no es serio relacionar una cosa con la otra. Bueno, por 2 o 3 pacientes. Estas palabras de Feijóo, vostedes saben moi ben que foron... Os que afecta a denuncia. Bueno, xa, pero acertou Feijóo co tono... Os que afecta a denuncia. Ele está falando de que se autorizou no 99% e de que hai unha serie de casos que aparecen nunha denuncia que faleceron, non? Son moi poucos casos, se se fala de que o tratamento é
útil ou vale para o 94,5% dos pacientes, hai a posibilidade de fallecer. Insisto, acertou, vostede cree que acertou, vostede como médico, cree que acertou? Eu creo que non hai esa sensibilidade, creo que se magnificaron as palabras do presidente. Se magnificaron as palabras do presidente da Xunta? As palabras do presidente da Xunta unas todo o mundo. Acabamos de oílas de novo, non? Eu dixen, e creo que fun extremadamente comedido, reiterei onte, ademais, que eu podía entender que era o que quería decir, mesmo non compartindo, podía entender cal era o fondo do que el quería decir, pero que as formas e o ton que empregou, banalizando esta situación, era unha forma probablemente non desexada, tamén puxen eso por diante, de infixir un dolor adicional ás familias, aos achegados desas persoas, aos que vivimos con angustia eses procesos ao seu lado, e que era moi gratuito. E lle pedín ao señor Núñez Feijóo solamente unha cousa, que era que aproveitase a súa intervención de hoxe para desculparse, mesmo reiterando a mensaxe que quería mandar, para desculparse por non ter encontrado as palabras adecuadas. Non o fixo. E eu, despois, si o califiquei. E dixen que a min eso me parecía, se tedes as declaracións, Sí, escoitamos antes, sí. Pois entonces non vou aburrir a xente repetindo. Sí, escoitamos antes, non? Ao principio Pois dixen que me parecían unha canallada política. Por qué? Por que unha canallada política? Porque el é unha persoa moi poderosa. El é o presidente do goberno deste país. El ten un inmenso poder. E nós só somos uns pobres enfermos, uns pobres privados. Eu non teño un gabinete de comunicación, eu non teño asesores, a min ninguén me fai argumentarios, eu non teño que me pase a documentación. É un traballo que facemos nós, soliños, traballando, e entonces non se nos pode pasar por riba desa maneira. Por parte das dúas bandas hai acusacións de politización, imos de entrar despois cara ao final do programa neste asunto concreto, porque onte tamén se facía unha intervención por parte de vostede no Parlamento que me consta que molestou tamén os pacientes, así que será o momento de lembrar exactamente que foi o que quiso decir onte, pero dicía que quería falar un pouco dos pacientes, vostedes teñen a teoría de que están sendo utilizados, digamos, por moitos, pero a nosa pretensión non é utilizar a ninguén, simplemente, bueno, pues poñerlle nomes, empatizar con persoas que sufriron este proceso. Nos levamos falando deste asunto moito tempo, dende o principio, cando empezaron a mobilizarse os pacientes, comprendendo que alguén que sabe que hai un medicamento que pode significar unha solución para unha enfermidade mortal, lóxicamente ten que facer algo para conseguilo. Imos lembrar un momento protagonizado por ti, Quique, precisamente no Parlamento galego. Era febreiro do ano 2015, no momento máis álxido desas mobilizacións, e ti aquel día na tribuna do Parlamento lembrabas a unha persoa. Imos escoitar. Digan vergüenzas. Miren a familia Isolina que están enterrando hoxe. Miren a súa familia. E díganme que ustedes non están por votar para que eso non pase máis. Díganle a familia Isolina, díganlo. Sean valientes. É moi fácil esconderse detrás dun escano. Moi fácil. Bueno, Quique Costas falaba de Isolina e efectivamente Isolina falecía aqueles días e estes días nos estivemos falando co marido de Isolina, con Manuel García. Imos lembrar cal é a sensación que ten este home. Habiendo unas medicinas aí que curaban y no se las dieron a su debido tiempo. Había un comité técnico que era el que tenía que decidir. ¿Qué espera cuando tiene un parte donde dice que hay una cirrosis? Con una cirrosis y con un tratamiento ahí que la cura. Pues ya me dirá como estoy, que no me doy recuperado. Médicos dijeron que si se hubiese dado a su debido tiempo, pues habría muchas posibilidades de que se hubiese salvado. Para mí son presuntos homicidas. Y el juez dictaminará si hay homicidio imprudente, si no lo hay, y todos les veré la cara. Y se la pondré junto a ellos para que me vean bien. Bueno, está a casa de Isolina, o marido de Isolina, pensan de verdade que están sendo utilizados os pacientes? Eu entendo todo o que di o marido de Isolina. Por que é o marido de Isolina? O que non entendo é a utilización política das verbas do marido de Isolina. O outro día este señor salió nun programa de radio no que estaba o señor Costas e dixo que tiña que ali aparecía na historia algo así como era unha cousa do Ministerio de Sanidade. Entón a presentadora sería da Consellería. Non, era do Ministerio.
Entón, bueno, hai que explicarlo todo. En aquela non sei as datas, nin sei o caso, pero hai moitos factores que influen neste tema. Pero que quere dicir que Isolina non estaba sendo tratada pola perdón, quero dicir que o tema da autorización do medicamento de Isolina, ao parecer, polo que el contou, que eu non vin a historia clínica, eso está vostede diante, eso escoitou, non vostede igual que a mí. É un home de 36 anos, o que lle costa moito traballo distinguir entre o Ministerio de Sanidade e a Consellería. E insistiron, lle volví a falar do Ministerio. Había uns protocolos do Ministerio de Sanidade, había unha autorización, non había medicación para todos. Eso que non se di. Se collía por medicación estranxeira e había que protocolizar porque había que empezar polos casos máis graves e polos casos que tiñan indicación. Vemos outro paciente? Sí, non hai problema. Permíteme, Eugenio Leira, neste caso doble trasplantado, que conta unha historia parecida. Había morto ali diante. Tuve a sorte de que me chegou o tempo. A angustia que ten alguén que sabe que se está acercando cada vez máis un fin, é que vexes aí, sabendo que hai un remedio aí, e que teñas que pelear por ele, ou igual peor, claro, me estaba matando. Eu penso que eso igual que un accidente de tráfico, é de negación de auxilio. Aquí se tardaron meses e meses. E que a xente morreu porque non lle dieron o tratamento a tempo. Bueno, doble trasplantado, como decíamos, moitos enfermos que comparten esta percepción e que non teñen nada que ver con partidos políticos. Estamos falando de 4.000 enfermos tratados. Estamos falando de 4.000. Pero estamos falando tamén de outros que morreron, pero hai que decir que hai 4.000 enfermos tratados. Cos novos fármacos, 3.800, bueno, es igual. Non é igual. Hai 3.830. Non pode ser igual porque non estamos discutindo. Eu teño as cifras a 31 de marzo, estamos, pasou o mes de abril completo, pois o mellor xa hai os 4.000. Non yo podo confirmar. Non, uns 3.000, diga que uns 3.000, hombre. 3.800, bueno, é igual, se lle parece, pois digo que vostede lle parece. Non diga a verdade. Desde logo, eu como profesional tive enfermos crónicos, tive enfermos con enfermedades incurables, que claro, o que vexan por aí veñen a reclamalo, non? Incluso medicamentos no estranxeiro, é dicir, hai que conocer, eu descoñezo cada un destes casos clínicos. Eu non podo opinar porque non coñezo os casos clínicos. Non sei se estaban en condicións de recibir o tratamento ou non. Este señor que acaba de salir ahora está vivo, puso o tratamento, está vivo. Entendo que está ben, non? Non sei as complicacións que pode ter despois nin o que tiña. E o señor Costas puso o seu medicamento, ou administrou o seu medicamento, está vivo. Eu creo que tamén de 3.800 ou 3.700 ou 3.900 ou as que sexan a día de hoxe, creo que hai que ter en conta a opinión de máis xente. Cree que se non chega a haber presións por parte dos afectados, a administración tería demorado a implantación deste tratamento? Non, para nada. O sea, ese calendario estaba fixado previamente. Claro, ese calendario había que facer un plan, era un medicamento que había que financiar, era un medicamento que cando se debatío por primeira vez no Parlamento, este tema, se falou de administrarlo a todos os enfermos, falábase de 90.000 euros por tratamento, 90.000 euros por tratamento, en ese momento posiblemente era inasumible económicamente, pero non para Galicia, porque se falaba de 500.000 enfermos. 500.000 enfermos, ao que habería que darlle unha medicación de 90.000 euros. Simplemente hai que multiplicar. Simplemente hai que multiplicar. Entón, había que priorizalo, efectivamente, hai que explicar as distintas fases pola que pasou o medicamento, como se autorizou. Claro, pois imos un pouco a facer esa cronoloxía, para saber un pouco máis de que estamos falando, porque a xente que non está moi metida non sabe que isto da subcomisión, que pasou despois, para iso está hoxe outra vez. Efectivamente, tratamos de resumir, de hacer esa cronología que nos ha llevado hasta aquí, aunque lo cierto es que es muy difícil poner un punto de partida en esta lucha. Vamos a empezar por una fecha que ya salió sobre la mesa, por ese diciembre del año 2013, y es que es ahí cuando la FDA, la Administración de Alimentos y Medicamentos de Estados Unidos, aprueba el uso del sofosbuvir, la que llaman la penicilina de la hepatitis C, con una tasa de curación de hasta el 95%. Hasta entonces, hay que recordar, no había ningún tratamiento eficaz. Las dos alternativas que se suministraban no solo no curaban, sino que acarreaban muchos efectos secundarios. Seguimos por fechas, porque un mes después, en enero de ese 2014, llega a Europa ese primer antiviral de acción directa. Desde entonces, quédense con esa fecha, es legal usar ese tratamiento en pacientes europeos. Seguimos avanzando y es en abril del año 2014 cuando la Agencia Española del Medicamento la aprueba, aunque hay que decir que Sovaldi, ese es su nombre comercial, no entró en nuestra financiación pública hasta noviembre
de ese año. Estas son las fechas, pero para entonces los pacientes llevaban ya meses esperanzados, esperando y sin tratamiento. Su tratamiento no llegaba. Comienzan las protestas y vamos a recordar también qué dijo la por entonces ministra de Sanidad en septiembre del año 2014. Vamos a ser uno de los primeros países de Europa que introduzca ese nuevo medicamento y que el día 1 de octubre, a partir del 1 de octubre, en principio, con total seguridad, pues podremos incluir y podrán disponer los médicos de ese medicamento en toda España para aplicarlo a los pacientes que lo necesiten. Era lo que decía Ana Mato, pero el sofosbuvir sigue sin llegar. Entonces las protestas comienzan a multiplicarse. También va subiendo la tensión. Estamos en febrero de 2015, uno de los momentos culmen. Veíamos antes esas imágenes de los afectados en el Parlamento gallego. Que digan que se quieren matar. Díganlo. Miren nuestras caras, mírennos. Lo que pedían los enfermos era que se cambiaran los criterios, y es que en ese momento solo una parte de los pacientes en el estadio más avanzado de la enfermedad eran candidatos a recibirlo. Para que se hagan una ligera idea, hablamos de personas con una posibilidad de supervivencia de 2 años superior al 80%. En abril de 2015 llegó ese punto de inflexión. Entonces entra en vigor ese plan estratégico para la hepatitis C aprobado por el Gobierno central. En ese momento cambian por fin esos criterios restrictivos, pero vamos a hacer un pequeño impasse para que entiendan mejor todo esto, para hablar de las diferentes fases de la enfermedad. Marina Chiavegato, la verdad es que tampoco es tan sencillo explicar todas esas fases y a quién se podía tratar y a quién no. No, porque siempre que hablamos normalmente de enfermos de hepatitis acabamos hablando de los Fs, las fases. Las fases, cuando hablamos de ellas, nos referimos a esto. Tiene que ver con esta escala, la escala Metavir, y que está dividida en 4 fases más la fase 0. Pero hay antes que explicar cómo es el diagnóstico y cómo funciona la enfermedad de la hepatitis. Siempre que hay una agresión en el hígado, eso lleva a una inflamación, y la inflamación normalmente en una segunda fase lleva a una cicatrización, y eso significa que esa cicatriz es fibrosa, y ahí es cuando hablamos de fibrosis. La fibrosis es la que aparece en esta escala. Vemos, por ejemplo, que en la fase 0 de la enfermedad, el F0, todavía no existe fibrosis. El hígado todavía no ha sufrido esa agresión por parte de la hepatitis C. Sí lo ha hecho en la fase 1, hablamos de una fibrosis mínima, pero ya no es tan mínima en la fase 2, cuando la consideramos moderada. ¿Y qué significa eso? Pues que afecta algunas áreas del hígado y también puede llegar a alcanzar los vasos sanguíneos. Cuando llegamos al F3, eso significa que la fibrosis ya es avanzada. En este caso, normalmente se refieren a esta fase de la fibrosis como fibrosis en puente. ¿Y qué significa? Pues que se disemina por el órgano y llega a unir todas las áreas con fibrosis. Llegamos así al último estadio, a la fase 4, en la que la fibrosis es muy avanzada y normalmente lleva a la cirrosis. Tenemos así todas las fases de esta escala de 0 a 4 y nos vamos a situar en la fecha clave, en abril del año 2015. ¿Qué pasaba antes de abril del año 2015? Pues que tenían acceso al medicamento estas 2 fases, la 3 y la 4, pero con excepciones. En el caso de la 3, recibían los pacientes que estaban en esa fase, pero no aquellos que estaban en lista de espera para ser trasplantados. En el caso de la fase 4 recibían los medicamentos, el medicamento aquellos que estaban en el estatus A6. ¿Y qué significa eso? Pues aquellos que tenían más del 80% de posibilidad de sobrevivir. Como decíamos, eso fue antes de abril del año 2015. ¿Y qué pasó después? Pues que se cambiaron los criterios. A partir de entonces recibían el medicamento todos los pacientes entre la fase 2 y la fase 4, incluyendo también aquellos que estaban en lista de espera para ser trasplantados. De hecho, ahora mismo ya se llega a hablar de la necesidad de también los pacientes en fase 1 que también reciban este tratamiento.
Pues esas son las fases, esas son las fechas. Así que el problema va desde enero del año 2014, cuando el sofosbuvir es una realidad, y abril de ese 2015. La pregunta es, en ese tiempo, ¿quién recibe los tratamientos? Y en Galicia es esa subcomisión especial ahora en el punto de mira y que ya se había creado en el año 2012, la que se encargaba de vigilar y aprobar los casos que solicitaban los médicos. Se suponía que ningún paciente con riesgo de morir podía quedarse sin él. Pero vamos a ver algunos datos que también ya hemos visto sobre la mesa, porque hay que decir que esa subcomisión en todo el año 2014 decidió que recibieran tratamiento 339 pacientes, es decir, 339 pacientes en esos 12 meses. Seguimos avanzando y ¿qué vemos? Pues que en los 3 primeros meses del año 2015, hay que recordar, con la presión de las protestas y el debate social abierto, se aprobaron 374 tratamientos para 374 pacientes. Seguimos avanzando y es cierto, ya llegamos a esa fecha clave, a ese 1 de abril, entre el 1 de abril del año 2015 y el 31 de octubre de ese mismo año, recibieron en 7 meses ese tratamiento 1.900 pacientes en toda Galicia. Pues estos son los datos que salían sobre la mesa y yo creo que aquí quedan bastante claros. Bueno, pues yo no sé si se comparten estos datos por parte de la Administración, ¿es así? Sí, son datos pero oficiales. Quiero decir que efectivamente llama un poco la atención que en el 2014 entero se administraran 339 personas, en 4 meses del 2015 Pero fueran 374. Durante ese año hubo modificaciones de los criterios, hubo reconsideración de los casos que se podían tratar y hubo modificaciones desde Madrid. Entonces la subcomisión iba reformulando lo que eran las posibilidades de tratamiento. O sea, cada vez eran menos restrictivos los criterios. Cada vez se incluían más grupos, posiblemente porque había más experiencia clínica. Estos medicamentos son muy recientes. La gente no es consciente de lo peligrosísimo que es un medicamento. De todas maneras, reciente. a ver, yo sin tener ni idea de medicina, lógicamente, pero sí que se intuye que sí que se aplicaba desde el principio un criterio economicista en general. Quiero decir, era un criterio clínico. Claro, pero, por ejemplo, uno de los datos que me llama la atención decía, las personas en grave riesgo de morir, digamos, ya no se incorporaban al tratamiento. Sí, porque no. Sí, no, bueno, ahí había... Ahí hay distintas instrucciones. Un pequeño error. Eso no es... Se cambió un más por un menos. Vale. É dicir, o que implica unha calificación de A6 ou superior na escala de Child Plague é que a probabilidade de supervivencia a 2 anos é menor que 80%. Non é maior. Vale. Menor que. É dicir, que tienes que estar nunha situación na que a tua probabilidade de sobrevivir sen tratamento fose inferior ao 80% para poder acceder. Bueno, o sea que la explicación de estos datos, digamos, es que los criterios, error, que los criterios, decía, de 2014 339, 2015 374, es porque los criterios se fueron haciendo menos restrictivos con el paso del tiempo. Porque posiblemente había máis facilidade para acceder aos medicamentos. Estes medicamentos non se vendían, non se comercializaban Quería decir, por exemplo, que cando se financiaron en España solamente se financiaban en Luxemburgo, Suiza e Bélgica. O sofosbuvir, que é outra cousa que a xente, outra cousa que a xente non comenta. Ou este cuadro. España é o 6º país en tratamento de hepatitis C, sendo 28 en número de orden dos... Perdón, cal é o cuarto? Son os máis que Exipto. Claro. Por qué? No, digo, porque parece que ser o sexto nos convierte en un país moi avanzado. Italia, Alemania e Francia, onde están? E cal é o quinto? Italia, Alemania e Francia, onde están? E cal é o quinto? Rusia. Claro. Que población ten Rusia comparada con España? Estamos falando de número total de tratamentos. Primeiro China, segundo Pakistán, terceiro a India, cuarto Egipto, quinto Rusia. Claro, números absolutos, digamos. Números absolutos de pacientes tratados. Claro, ten que ver coa poboación. Claro, pero digo, saca moito peito dicindo, somos o sexto país, pero que ten que ver coa poboación. Os están por diante, son países do terceiro mundo. Perdón. Sí. Isto era número de casos que hai no país, non? España o 28. Número de casos tratados. Primeiro, Estados Unidos, financiación privada, se paga todo. Segundo, Egipto, terceiro, China, cuarto, Pakistán, quinto, India, sexta, España. Máis que Italia, máis que Francia, máis que todos os restos dos países europeos. Claro, pues en este creo sentido, que iso hai que poñelo en valor. Quique, te pregunto, España, os enfermos de hepatite C en España, foron mellor atendidos que no resto de Europa? Sí. En España as conquistas dos pacientes de hepatite C están moi por diante das da maioría dos países occidentais. Pero por unha razón. Porque en España, o nivel de organización que houbo dos pacientes de hepatite C
non houbo en ningún outro lugar de Europa. O sea, que o relacionades ca presión da calle, digamos. Absolutamente, absolutamente. Mira, eu o sábado da semana, este sábado non, o sábado anterior, estive en Barcelona coincidindo co Congreso Internacional de Fígado, un congreso mundial que se organiza sobre a enfermedade hepática. E ali tiven ocasión de falar con médicos e con activistas da sanidade pública de diferentes países, de Inglaterra, de Estados Unidos, de moitos países. E a min, por exemplo, me decía un compañeiro inglés, decíame, claro, que para que nos consigamos o que vos conseguistes aquí, o que necesitamos é unha plataforma en Inglaterra. Iso é o que nos falta. Isto é o que nos decían, claro que sí. Claro, pero Quique, por parte das asociacións, xa non falo solamente da galega, falo en xeral de todas as asociacións, o mellor un recoñecemento de que, como consecuencia das presións, vamos a poñelo así, pero o Ministerio aceptou isto, quero dicir, pero eu tampouco teño escoitado moito decir estes datos, non? Dicir, bueno, España, nestes momentos, un enfermo de hepatite C, o mellor sitio do mundo onde pode vivir é España. Sí, sí. É así? Sí, sí. A ver, eu salín públicamente a felicitarnos polo magnífico plan que temos, que sería maravilloso se realmente se aplicase, que é outro problema, pero non toca hoxe. Quero dicir, se aplica unha parte do plan, unha parte moi importante e moi urgente, que é a medicación, pero hai moitas outras partes do plan que non se están aplicando, e tamén hai que facer a salvedade das prisións, onde até agora non chegaron os fármacos, un ano despois de entrar en marcha o plan, pese a que se consideran poboación prioritaria dentro do propio plan estratégico. Bueno, en calquer caso, insisto, nestes momentos sí. Sí, rotundamente, porque decir, como está todo tan mal, que ás veces sacan un pouco de peito. No, que sí, que rotundamente sí, e que a min non me doe decir eso, e que eu non teño ningún interés en ir contra ninguén. Eu insisto, nós do único que estamos falando é do que pasou entre o un... Sí, que o que está sometido á investigación judicial. Se veía perfectamente nese informe. Claro, e foi o que nos levou a movernos, o que estaba ocurrindo en ese período, desde un de xaneiro de 2014 ata 1 de abril de 2015. E ese é o único período que nos interesa. O de despois, se dixemos nós que é fantástico. En Galicia, a dispensación de tratamentos está indo a un ritmo moi bo. E está indo a un ritmo moi bo polo sobreesforzo que están facendo os nosos especialistas para recuperar o tempo perdido. E están chamando fora de horas de consulta, e tendo, porque teñen que cumprimentar, isto non é facer unha receta, teñen que cumprimentar un formulario electrónico moi complexo, se levan para casa as peticións e as tramitan desde a casa. Bueno, o sea, que nestes momentos, insisto, a situación está controlada e ademais funcionando moi ben por parte da Administración. Absolutamente. Pero decía, sí, por favor, claro. Eu quería dicir unha cousa. Estará moi ben o da presión dos enfermos, eu admito todo, pero creo que temos un sistema sanitario magnífico en España que non hai en outros países e que temos que defenderlo todos. Me dá a sensación de que se olvida esa parte. Bueno, pues, vamos, me parece que está moi ben. Esa parte que a que queremos defender con uñas e dentes. Creo que se olvida bastante. Sacar peito de cando as cosas funcionan ben. Decía, hai unha parte que ten que ver ca politización deste asunto, acusacións que parten de todas as partes, por certo. Onte, comparecía o Conselleiro de Sanidade, xa comentábamos ao principio do programa, pero comparecía tamén o noso convidado Aurelio Núñez Centeno para plantexar as cousas deste xeito. Hai unha serie de cuestións que son difíciles de entender. Por que se produciu esta reacción contra a Consellería no caso desta enfermedade en Galicia e non en outras comunidades autónomas do Estado cun gasto por habitante moi inferior ao de Galicia? Será pola mesma razón que só había plataformas para meningite B en Galicia cando hai 4 comunidades autónomas con moita máis incidencia e moita máis mortalidade que a galega? Por que había tanto interese na utilización masiva de Sovaldi cando era un medicamento moi recente, con pouca experiencia, aprobado pola Axencia Española en novembro do 14 e que se pretendía vender daquela a 90.000 euros tratamento? Tería algo que ver en este caso a inminente aparición no mercado de novos produtos máis efectivos e cun custo máis baixo? Son preguntas que deixo no aire cuxa resposta é posible que algún día saibamos. Agora se sabe todo, ata asociacións justicieiras moi afamadas están estes días na boca de todos nós e nos medios de comunicación o coñecerse os intereses espúreos e as prácticas delituosas que presuntamente realizaban. Con respecto ao informe da Fiscalía, a min resultame sorprendente e difícil de entender. Silencio, por favor. Señores, silencio. Non falei de ninguén máis. Silencio. Eu falo de manos limpias. Silencio, por favor. No, vamos a ver. Bueno, fala de manos limpias. Que tipo de relación, si queres establecer algunha? Por que introduce a manos limpias neste asunto? Vou a
empezar polo primeiro. Eu plantei 4 preguntas que me sorpréndeme moito, non? Eu no tema de meningite, bueno, tuve en reunións e falei con xente, a min sorpréndeme que sendo Galicia unha comunidade cunha incidencia alta, pero non tan alta nin como Asturias, nin como Cantabria, nin como Andalucía, nin como País Vasco, norte de España en xeral, tivera pasar o que pasou aquí, o desabastecemento que se montou en Galicia, unha cousa que me sorprendeu mesmo roubos nos laboratorios. Sí, eso xa é o último que apareceu onte, sorprendeume. Sorpréndeme, por exemplo, revisando a páxina da Asociación de Enfermos Cataláns de Hepatitis C, que sale unha nova, claro, non os coñezo, non podo falar con eles, aparece unha nova na páxina web que di que se van reunir ou se reuniron cunha diputada que vai facilitar unha reunión cos grupos parlamentarios do Parlamento catalán e que posteriormente se vai presentar unha iniciativa, despois a seguinte nova máis adiante dicindo que non lles fixeron que non se fixera iso. Eu non encontrei máis novas polo medio, son novas continuadas que están na páxina web, non? Sorprendentemente pasar eso, non? Sorpréndeme. Eu no tema do Sovaldi e no tema de entrar outros medicamentos falo máis do que son as presións comerciais. As presións comerciais das propias empresas. Acúsase sempre ao Partido Popular de estar conchavado cas farmacéuticas. A mí me dá a sensación de que isto é todo o contrario. Eu creo que o aumento a diminución de gasto farmacéutico en España e o aumento de xenéricos fixo o Partido Popular. Eu non creo que as farmacéuticas estean moi contentas con nós, non? E no tema das asociacións iba porque realmente iba moi apurado de tempo, que eu creo que me saltei un párrafo, porque a mí me sorprende tamén que esta denuncia veña dunha asociación, presentou a denuncia, eu creo que é a Asociación Batas Blancas, non son os que presentaron a denuncia, a Asociación Batas Blancas. Ben, que se apoie posteriormente, se persoa a Asociación de Afectados, que é o que eu entendo, que se persoe, e que ora aparece, según a prensa, unha asociación de consumidores que se quere persoar, non? É que ningún enfermo a título persoal, por lo menos polas novas que eu teño ou que salen na prensa, ningún enfermo a título persoal, ningún familiar se persoará nesta demanda. Iso que me recorda a min que hai asociacións por aí, non levaba, desde logo non iba dirixida en ningún caso, que creo que o señor... Fala de manos limpias, que sabemos todos o que presuntamente estaba facendo, non? Porque me estaban dicindo a min que era pola asociación da plataforma desde as bancadas. Non, podemos falar de manos limpias, ese caso. Esas son as asociacións xusticieiras que se meteron a limpar o país e despois se encontrou o que se encontrou. E a que viu esa mención das asociacións xusticieiras? Porque me sorprendía... Se estaba falando, perdón, do proceso que se sigue no número 3 de Santiago, no que os únicos que estamos personados somos nós. Entonces, que vostede ahora diga, se eu non quería decir... Eu deixeno caer, pero non quixen decir. Eu son o dono das miñas verbas, son eu. Sí. Vostede pode creela ou non creela, ou pode entendela ou non entendela. Pero a literalidade das súas verbas ten que ser interpretada no contexto no que se pronuncian. Vostede menciona asociacións justicieiras e menciona a manos limpas no contexto de un debate sobre unhas actuacións concretas nun xulgado concreto no que a única acusación que hai que non cesa a da Fiscalía é a dunha asociación concreta. E recoñeza que, como mínimo, é moi desafortunado. Pois, mire, se lle parece estou a explicar que eu entendo que vostede se persoen nesa causa. O mellor outras cousas nas entendo. Por exemplo? Que se persoe unha asociación duns médicos, que se persoe como acusación e que non se persoen nin os enfermos nin os familiares. Bueno, eu creo que hai que aclarar unhas cuantas cousas... Quen lidera esta acusación? Hai que aclarar unhas cuantas cousas en materia judicial, porque tamén... Claro, eu primeiro, temos todos moito descoñecemento sobre como funcionan estas cousas e nos levan a veces a interpretacións que non son as correctas. Vamos a ver. Estas dilixencias previas, que o único que hai aberto de momento, as abre un xuiz non por unha denuncia de ningún particular, non é a querella presentada por nós ou por Batas Blancas ou por alguén o que dá lugar á apertura desas dilixencias previas, sino unha denuncia da Fiscalía. A única denuncia que hai no xulgado é unha denuncia da Fiscalía. E a denuncia da Fiscalía provén de que Batas Blancas pon en coñecemento da Fiscalía uns feitos, non ten nada que ver a denuncia, o que a denuncia que abre o proceso judicial, con que ti coñeces uns feitos que son presuntamente delitivos e das conta a Fiscalía. Batas Blancas puso en coñecemento a Fiscalía o caso de 2 pacientes directos de médicos desa asociación que lles morren. E que lles morren despois de pedir reiteradamente un tratamento para eles. Pero reiteradamente. E nós poñemos en coñecemento da Fiscalía a través de Batas Blancas, incorporándonos a súa acción,
poñemos en coñecemento da Fiscalía o falecemento de Isolina, a quen se lle pedira tratamento e 7 meses despois non o recibira. Isolina, que, por certo, falece ese día que eu estou tan agitado no Parlamento, e que estou tan agitado porque votaron o que votaron. Parece a víspera, perdón, e ese día está sendo velada no tanatorio aquí en Coruña e enterrada esa mesma tarde. Eso é o que realmente hai. Isto non é unha acción promovida por ninguna asociación. Isto é unha acción promovida pola Fiscalía, porque en base ao coñecemento duns feitos que se poñen en coñecemento a Fiscalía investiga. E fíxese vostede, para a nosa sorpresa, nos coñecíamos 3 falecementos. E a Fiscalía denuncia 8. Esa é a diferencia. Como cando di, non, porque o xuiz rexeitou a acusación por homicidio. Non é certo. Porque non chegamos a ese momento procesual. O xuiz, o único que fai é abrir unhas dilixencias para decir, investíguense estes feitos. Como vostede moi ben sabe, o dereito de prevaricación non está pensado precisamente para cando morra alguén. Que morra alguén non é un dereito repoñible. Non é como se a min non me dá unha licencia de obra para construir unha casa. E o xuiz, para poder abrir unhas dilixencias, ten que considerar que existen evidencias, digamos, cuase palmarias de que existe un delito. E abre unhas dilixencias nas que pode buscar quen son os responsables da comisión dese delito, se hai outros delitos, ou incluso pode non coñecer os responsables, pode incluso determinar, aparentemente os responsables son estes, investíguese quen son os responsables e que feitos delitivos se poderon cometer. Ese é o punto no que estamos. A instrucción non empezou aínda porque, efectivamente, non se tomou declaración as 2 persoas investigadas. Pero teño que dicirlle, non se tomou declaración as 2 persoas investigadas porque foi imposible notificalas. Bueno, ábrase usted de brazos. Mire, voulle ler... Lea, vostede ten todo, eu non teño nada. Vamos, que non se poda notificar ao xerente de Oxi de Vigo e a subdirectora de Farmacia Sergas. Como un vulgar chorizo, efectivamente, parece mentira. Mire, di nunha providencia do día 21 do mes pasado o xuiz, don Andrés Lago Louro, xuiz, que non creo que sexa moi sospeitoso precisamente, verdade? Quero decir... Non, en principio non teño por que sospeitar. Digo eu, digo que non sea un revolucionario bolivariano, non? Di, tercero, habiendo sido infructuosas las citaciones de los investigados, toda vez que los mismos desempeñan cargos de responsabilidad en el Sergas, al objeto de evitar mayores dilaciones, procede a remitir nueva citación a los mismos, pero esta vez a través de la asesoría jurídica del Sergas, a quien asimismo habrá de notificarse la existencia del presente procedimiento por si quisiera personarse en el mismo. Este señor y esta señora non conseguiron ser notificados polo xuiz para comparecer o día 13 de marzo, o cual foi un erro estratégico para eles, porque nesa altura nós ainda non fomos aceptados como parte. Increíble. E digoche máis, como non conseguiron ser citados, o xuiz pediu auxilio judicial mediante comisión rogatoria a outros xuíces de outras cidades de Galicia para poder notificarlos. Para localizalos. Sí. Algo que decir? Eu non entendo nada. Non entendo nada. Se non se pode localizar en este país que para unha multa de tráfico te localizan en calquera sitio, vamos... Non entendo nada, que non se pode localizar a 2 persoas públicas con un cargo... Está claro. Eu non estou falando do xuiz, estou falando de como funciona a xustiza. E unha providencia. Eu non sei como funciona a xustiza, porque eu entendo que son persoas recoñecidas, que se sabe do cargo e onde traballan. Desde logo, eu daría con eles en 5 minutos. Bueno, pois, quero dicir, mañá os 2 por fin, efectivamente, van a estar no xulgado, nesa primeira declaración que determinará que pasa con esta causa judicial. Quería rematarse esta mesa con outras declaracións que hoxe tiveron lugar no Parlamento Galego, porque vimos que o señor Feijóo remataba esta sesión de control enfadado, moi relacionando dun xeito evidente pois esta denuncia e todo o proceso con esas eleccións que vai haber no próximo 26 de xuño e cas eleccións que vai haber neste país tamén en Galicia. Isto decía o presidente da Xunta. Señor Méndez Romeu, non esperaba de vostede isto.
E tampouco esperaba, señor Jorquera, de vostede este plantexamento. Evidentemente que de AGE estamos acostumbrados a calquera cousa, señoría. Eles veñen a destruir o que conseguimos entre todos, que é a dignidade, o respeto e os principios morais básicos que non estamos dispostos a aceptar. Non tendo vostedes aínda candidatos, nin tendo proxecto político, nin tendo apenas partido. Señoría, é indigno que empecen a campaña electoral. É indigno que empecen a campaña electoral utilizando a sanidade unha vez máis para facer unha campaña electoral. Pero vostedes creen en algún instante que algún membro do goberno, algún médico en Galicia negou un tratamento por un tema económico? Señorías, creo que isto non é admisible e eu, dende logo, non yo lo admito. Moitas gracias, señoría. Gracias, señor presidente. Bueno, especialmente enfadado Núñez Feijóo co grupo de Alternativa Galega de Esquerdas. Creen vostedes que está AGE detrás desta denuncia? Nos, eu non teño por que pensar que AGE este detrás desa denuncia, ni moito menos. O que sí teño é que onte o conselleiro intentou ler os insultos que se lle proferiron por parte do grupo de oposición. Básicamente, isto é unha cousa que levamos 3 anos. Eu sempre conto que eu estuve no debate dunha lei sanitaria no Congreso dos Deputados en Madrid, da lei de morte digna, xa aprobada en Galicia, que en aquel momento presentaba unha proposición ao Partido Socialista e rexeitou no Partido Popular en Madrid porque non era exactamente como a daqui, había puntos que non se podían admitir, fundamentalmente o tema da eutanasia e tal, non? E vivín un debate para min que solamente fue un diputado nesta legislatura, salín dele impresionado, porque interveio todo o grupo mixto, o Bloque, o Grupo Vasco, os cataláns, con unha educación e con un nivel que a min realmente teme sorprendido do Parlamento. Aquí do Parlamento se ven 4 cousas, no Parlamento hai insultos e hai unhas... Nos estamos ali normalmente. Claro, xa, pero o que se ve habitualmente non é iso, non? Entón, eu creo que un pouco a actitude do señor Méndez Romeu tamén me sorprendeu a min personalmente, a forma de posicionarse. Eu creo que botar os mortos á cara é moi mala política. Pero vostedes están convencidos desto, que están sendo utilizados os mortos para facer política ou para facer electoralismo? Absolutamente. Quique? Eu non entro nas lliortas políticas e parlamentarias. No, pero quero dicir, ti te sintes utilizado por alguén? Eu? Por algún grupo político, quero dicir? A ver, alguén nos seus anos cabales pensa que unha persoa que padece unha doenza grave durante máis de 25 anos, con un seguimento durante máis de 25 anos, eu, no momento que a min se me confirma mediante analítica posterior, 12 semanas posterior ao finalización do tratamento, que foi a mediados do mes de xaneiro, se me confirma que teño unha resposta, o que se chama resposta viral sostida, é dicir, que desapareceu o virus do meu corpo, coincidiu que eu facía exactamente 24 anos da primeira vez que me sometín a unha biopsia hepática. Carai. Eu levaba 24 anos non vivindo coa enfermedade, levaba 24 anos coa angustia de non desenvolver un hepatocarcinoma. Alguén cree que eu necesito motivacións políticas para defender o meu dereito a acceder a un tratamento que me pode curar? Falo en primeira persoa porque son un de tantos. Mira, vouche decir unha cousa. Na directiva da nosa asociación hai persoas que foron toda a súa vida votantes do Partido Popular. Xa non o son, obviamente. Obviamente agora xa non o son. E non o son porque se sentiron maltratados e menospreciados nese período. Quero dicir, ainda que ao final se resolveron ben as cousas, nese período se sentiron maltratados e menospreciados. Ese día que nos votaron da tribuna, eu, señor Núñez Centeno, só lle escribín 2 correos electrónicos na miña vida. Supoño que os recordará. Sí, sí. Un deles foi a raíz de esa votación na que votaron en contra de algo que iba no mesmo sentido que o plan estratégico que se aprobaba ou se presentaba en Madrid poucos días máis tarde e se aprobaba un mes máis tarde para que entrara en vigor a 1 de abril. Ese día, na tribuna, entre as persoas que estaban chorando aí, estaba unha compañeira que foi paciente do Dr. Núñez Centeno durante toda a súa vida e me decía: non podo creer que don Aurelio, que foi un médico toda a vida, votase o que votou hoxe.
isto non require de ninguna instrumentalización política, son sentimentos a flor de piel da xente. Por certo, o segundo correo que lle enviei foi un correo de agradecemento, cando se estrenou como voceiro de Sanidade do Grupo Popular, por modificar a súa postura, a postura do seu grupo na moción sobre a dispensación de tratamentos aos presos. Bueno, unha referencia personal de Quique Costas que non sei se lógicamente teño quero contestar. Reforzar a miña idea de que eu non creo que ningún profesional do Servicio Público de Saúde, e dixen onte na intervención, conscientemente deixe de prescribir un tratamento que pode que poda salvar a vida dunha persona ou evitar a morte dunha persona. De ninguna maneira podo creer, e deso se acusa en este momento a un profesional. E a unha subcomisión que estaba formada por profesionais, que era a que autorizaba ou desautorizaba, que eso tampouco se di. Por certo, en un momento determinado se publicaron os nomes desa comisión por parte da plataforma e este domingo o señor Costas daba as gracias polo traballo ben realizado desa comisión e os felicitaba. Bueno, ninguna cousa, ninguna outra. Eu teño respecto a todos os enfermos, desde logo a todos os enfermos. A miña preocupación son os enfermos, pero quero aclarar que o que se votou aquel día non era dar ou non dar o medicamento, era a existencia ou non existencia da subcomisión. E a subcomisión xera equidade, xera igualdade, seguridade, porque había medicamentos que non se podía dar e había que revisar os casos, novas asociacións de medicamentos, é dicir, había moitos factores. E eu non lle contestei ao señor Costas por isto. Fíjese como é de previsible. Non lle contestei ao señor Costas como é de previsible. Eu tengo a versión completa. Comprenderá que os nosos espectadores non saben de que estamos falando. A ver se podemos achegar un pouco o foco para... Aí está. É vostede tan previsible. Non, eu serei previsible. Eu non lle contestei ao segundo correo por isto. Que isto, insisto. Polo texto. Eu traigo a foto. Isto é un cartel de Se Busca cas fotos dos diputados, que si quero o señor Costas pode ler o texto que axuntaba. Isto que eu chamo un escrache moral inaceptable. Isto. E por esa razón non lle contestei ao segundo correo. Non houve ninguna razón máis. Ben, si, isto é un post... Rapidamente, por favor. Si, rapidísimo. É un post no noso Facebook. Búscase por votar en contra de deixar que nos curen. Cando foi daquela? Aquel día famoso. Texto do post. Isto é un post de Facebook, este scratch. As fotos, teño que decir, son as fotos de cada un dos deputados que figuran na web do Parlamento Galego. Non estamos revelando ninguna identidade de ninguén. Pero a plataforma si a revelaron. Non revelamos o domicilio de ninguén. De eso tamén lle podo falar. E decimos, estes son os rostros dos deputados e as deputadas do PP no Parlamento Galego. Son as persoas que o pasado día 11 de febreiro votaron que non queren que se os administra medicación que nosos médicos estiman que pode curarnos. Non, só foi que votaron en contra. Teño aquí o texto tamén da moción. Son moi perigosos para a saúde, se entende. Se os ves, falle saber a tua opinión ao respecto. Poden ser os teus veciños, frecuentar a tua cafetería habitual ou mercar nas mesmas tendas que ti. Isto é o texto. Un pouco escrache, Un escrache terrible. Un escrache terrible. Sabes, mira, no, contrario, mira. É un acto de contención brutal. Porque nós podíamos perfectamente irnos á porta da casa do señor Núñez Centeno, un grupo de pacientes, e sentarnos ali a pasar a tarde, ou ir a casa, quero decir, non nos era tan difícil escrachalos e quixésemos escrachalos. E mire, e respecto de revelar os nomes da comisión, a vostedes son unha cousa, sempre está co tema da comisión. A vostedes sonalle de algo a Lei 30/1992? Non. Bueno, pois debería, porque é unha lei que estudia calquera que se presenta en oposición. É a Lei de Función Pública. E establece no seu artigo 35 que todos os ciudadanos teñen dereito a coñecer os nomes dos funcionarios e do personal dos servizos das administracións públicas que interveñen na resolución dos seus asuntos. Eso era algo que se estaba incumplindo por parte da Consellería e por parte dos Sergas. Non fixemos outra cousa que eso. E voulle dicir máis. Vostedes saíron a palestra dicindo que os nomes que nos revelamos eran falsos. Están absolutamente acreditados. Esas declaracións fixéronse. Están absolutamente acreditados. Da miña boca non me escoito. Proceso. Yo, de verdad... que lle quero decir que eso único que provoca a comisión non se publican os nombres para evitar presións. Exclusivamente. Por eso os expedientes eran anónimos. Mire. Ni se sabía de que médico eran, ni se sabía... de que a mí tamén me sorprende que en ese caso de outros servicios de digestivo de Galicia non foran a Fiscalía.
Bueno, temos que deixalo aquí, Comisión que de Fosa verdad Clandestina incumple a lei. Temos que deixalo aquí, de verdade. Eu quero agradecer moitísimo os dous, a Quique Costas e Aurelio Núñez Centeno, que estiveran hoxe con nós, de verdade que a nosa vocación é sempre trasladar aos espectadores dunha forma máis seria, máis profesional posible o que está acontecendo para que a xente saque as súas propias conclusións. Moitísimas gracias, de verdade, os dous. Un placer e moitísima sorte os dous. Imos facer unha pequena pausa publicitaria, enseguida regresamos. Hoxe era o día de botarse culpas uns aos outros, porque, como saben, ao final, o 26 de xuño, volveremos a votar. Enseguida voltamos.